unha nena. É que como non leva pendentes... O fútbol é de nenos, non seas marimacho. Si, están guapas se te arreglaras un pouco. Estás que arregla? Despois vas estresando. Estreita. Así nunca vas a conseguir marido. Eres unha fresca. Non queres ter fillos? Feminazi. Estou cansa. Cansa de sentir que son un obxecto. Cansa de ter medo. De vivir nunha sociedade machista que me infravalora. Cansa de explicar unha e outra vez por que son feminista. Estou cansa de ser unha vítima do patriarcado. De pertencer ao sexo débil. Estou farta desta sociedade. Silencio. Necesito silencio a pensar. Pensar que é posible cambiar as cousas. Que son importante. Que todas somos importantes e temos que realizar o posible para conseguir o imposible. A igualdade.